Sanxenxo presume un ano máis de ser o municipio español con máis bandeiras azuis. A localidade conta neste verán con 13 insignias nos seus areais, despois de que o Concello conseguise recuperar os distintivos para as praias de Areas e Caneriñas. Manteñen a insignia Lanzado Espiñeiro, Canelas, Montalvo, Silgar, Bascuas, Major, Foxos Nosa Señora da Lanzada, Areas Gordas a Lapa, Pragueira, Baltar e Paxariñas. Esta mañá tivo lugar o acto de izado das bandeiras nas praias de Caneliñas e Areas, os dous areais que este ano volven contar co recoñecemento. É un orgullo para min como alcalde de estar aquí e volver a izar outra vez 2 anos despois unha bandeira azul nunha praia tan emblemática como é a Praia de Areas, non? E, por lo tanto, eso é fundamental. Para recuperar estes dous distintivos, o Concello tivo que tomar algunha medida concreta. Por exemplo, en Areas resolveuse un problema de verteduras e melloráronse os accesos. O tema da agua, que tiñamos un problema aquí de vertidos, está correxido, o tema dos accesos tamén se corrixeu, os servicios todos que necesita ter para cumprir con bandeira azul. E, por lo tanto, eso sí que é un orgullo moi grande que unha praia como esta pois poida disfrutar dunha bandeira como disfrutan as outras 12 praias no Concello. Non? Ademais das 13 praias, Sanxenxo obtivo ecodistintivos para seis sendeiros azuis. Os catro do ano pasado hai que sumar o de Paxariñas Montalvo e o de Areas Punta Festiñanzo. Aproveitando que hoxe o tempo non acompañou para visitar os areais e moito menos para darse un baño, o alcalde salientaba que a localidade ofrece moitos outros atractivos, alén do turismo de sol. Un deles, dixo Telmo Martín, é percorrer os 25 kilómetros de sendeiros litorais sanxenxinos. Tamén é bo que pasemos por un sendeiro que temos aquí magnífico, donde podemos chegar hasta Punta Festiñanzo, e polo tanto eu creo que esta hermosidade tan grande que ten este entorno de aquí non ten que ser sempre disfrutalo con sol aí, que tamén nos tostamos. Tamén a veces veñen ben estes días de choiva. Ademais, non podemos ter verde se non temos choiva. Ademais, mantéñense os distintivos do Porto Deportivo de Sanxenxo, do Centro de Interpretación da Telleira ou do Club Náutico de Portonovo.